Bueno, bons días. Dende a Amnistía Internacional damoslle as grazas á comunidade escolar de Arteixo do CEI Ponte dos Frozos por participar este ano na rede de Escola polos Dereitos Humanos da Amnistía Internacional. O comezo é o coñecimento dos dereitos, non? E entonces aí é o xeto de estar todos reunidos, non? Para que vexades por internet esta exposición na que están recollidos os 42 artigos dos que consta a Convención dos Dereitos do Neno aprobada no ano 1989. Esta é a culminación dun traballo que se fixo ao longo deste mes no que os rapaces leron diversa documentación sobre o tema para concienciarse. En Amnistía Internacional creemos que os rapaces realmente son a única esperanza do cambio a un mundo mellor. Si coñecen de agora deste nenos os seus dereitos, saberán reclamalos e defenderos e loitar por eles o día de mañana. Moitas grazas e xa lle cedo a palabra aos protagonistas.